Ola, que tal? Hoxe vamos falar do método de Newton para rematar coa práctica 1, onde estamos vendo métodos para resolver ecuacións escalares. O método de Newton o temos explicado nos apuntes das clases expositivas, no documento da Universidade de Concepción, sobre ecuacións non lineares. Este método chámase de converxencia veloz porque vai ter unha velocidade de converxencia cuadrática. Como este método, pois se temos unha iteración, en principio sería un iterante, en principio sería o x0, e o x0 ten que dar o usuario, nos construiremos o seguinte iterante desa sucesión de valores a través de esta expresión de aquí. Se eu teño x0, teria que coller a función en x0, dividilo pola derivada e iso restarlo a x0 para conseguir x1. En xeral, cando estou nun caso xk, conseguirei o iterante xk máis 1. Ese código o tedes implementado en resolve.sh, serían estas liñas que van da 30 a 43, e como vedes, esa liña da que vos acabo de falar, que é o método de Newton, esta liña, é simplemente a liña 38 que estou sombreando aquí. R sería o seguinte iterante, que se construe en función de VK, o iterante o último que temos calculado. Entón, eu a VK lle restaría F en VK menos a derivada. E así conseguiría VK máis 1. Todo o demais que aparece na función é para que esta liña poida traballar en condicións seguras. Entón, vamos a empezar coa función. A función chamase Newton. Hai que pasar a función matemática que lle queremos calcular a raíz e a derivada desa función matemática. E ademais o iterante inicial que aquí chamamos x0. Para que o método poida parar vamos necesitar dúas tolerancias, agora explicaremos que significan xtol e rtol. E para que non se supere un número máximo decidido polo usuario ou collido por defecto, neste caso se o usuario non o dá sería 100, para que non se supere un número máximo de iteracións, pois temos a variable m. Ben, en principio o que fai o método é guardar en v a lista de iterantes, entón en principio guardamos o primeiro iterante aí. Non é estrictamente necesario ter a lista de iterantes para poñer a funcionar o método de Newton, poderíamos reutilizar as variables, pero igual que en dicotomía utilizamos a lista de iterantes para poder pintar gráficamente que facía o método, aquí tamén usaremos a lista v para poder pintar como o método de Newton vai converxendo. Pero para poñer a funcionar o método de Newton non sería estrictamente necesario ter o v. Bueno, entón guardamos o primeiro iterante. Agora facemos un bucle no máximo de iteracións que me marca o usuario, xa digo que ou ben ma dá ou ben collería 100 por defecto. E agora o primeiro que fago en cada iteración é calcular a derivada. Como sempre, como a derivada e o x0 ou f mos dá o usuario, poderían devolverme valores simbólicos. Eu sempre que traballo con algo dado polo usuario fago a aproximación numérica. Xa explicamos no anterior vídeo de dicotomía por que era unha boa idea facer isto. Entón, o método de Newton non funcionará ben se cando divido o valor da función pola derivada, esta derivada é demasiado pequena, porque entonces a recta tanxente vai ser prácticamente plana e o punto de corte co eixo, que o seguinte iterante estaría moi lonxe do iterante actual. Ou incluso podría chegar a ser paralelo nen cortar o eixo. Entón, se o valor absoluto da derivada é demasiado pequeno, máis pequeno que esta tolerancia na dirección vertical, nas íes, que deu o usuario, entón pararíamos e devolveríamos un erro. Se non é así, entón sí, podo poñer a funcionar o método de Newton, calculo o seguinte iterante, e ese seguinte iterante R o gardo na lista de iterantes. Ben, agora teño que decidir se ese novo iterante que calculei é suficientemente bo como aproximación. De forma moi parecida como fixemos no método de dicotomía, deixadme recuperar esa gráfica. Sí, aquí estaría, non?
De forma como fixemos moi parecida ao método de dicotomía, se eu teño un novo iterante, neste caso R, para saber se está suficientemente cerca da raíz, eu debería coller a cantidade alfa menos o novo iterante e ver se é suficientemente pequeno, se é menor que x tol. Aquí en dicotomía podíamos estimar esta distancia entre a raíz exacta e a raíz aproximada, podíamos estimar que era como moito de grande esta cantidade, non? Era a metade do intervalo. Por que facíamos isto? Pois porque a distancia exacta entre a raíz e a aproximación non a coñecemos, xa que non coñecemos a raíz. Entón necesitábamos acotar esta cantidade por algo coñecido que sí poidésemos decir que cumplise a condición que íbamos poñer de ser menor que a tolerancia. Entón, este menor ou igual era a estimación. Está aquí explicado que alfa menos R sería descoñecido, B menos A partido por 2 é unha estimación do erro máximo. Entón, x tol nos sirve para acotar a estimación do erro máximo. Esta é a acotación do erro máximo. Bueno, algo parecido necesitamos en Newton, o que pasa é que, en principio, nós non podemos decir en Newton que alfa e R están nun intervalo a B como facíamos en dicotomía, porque en Newton non temos intervalo que conteña a esas cantidades. Entón, se volvo os apuntes, a ver, un momentiño, aquí está, non? Se volvo os apuntes da Universidade de Concepción, vexo que despois de introducirme ao método de Newton, me din que en certas condicións, as condicións son que a función a que lle estou calculando a raíz sexa de clase 2, eso significa que ten que ser continua, a súa derivada ten que ser continua e a súa segunda derivada ten que ser continua neste intervalo. Se hai unha raíz nese intervalo e ademais eu podo atopar un límite inferior, un ínfimo, da derivada en AB, no intervalo no que estou, e ademais un máximo da derivada segunda en AB, entonces podemos concluir que vai existir converxencia, ademais esta converxencia vai ser cuadrática, fixadevos que decimos que a distancia entre alfa e unha iteración está acotada por unha constante, independentemente de k, por alfa menos a iteración anterior ao cadrado. Isto é a definición, se vades os apuntes de FUNMAT, de converxencia de orde 2. E unha das cousas que implica esta converxencia de orde 2 é que hai converxencia, vale? Que efectivamente xk tende a alfa. Ben, pero aínda así non sabemos cal é a distancia entre alfa e xk máis 1 en xeral, porque, como vedes, esta cantidade descoñecida porque alfa non se coñece, está acotada por outra cantidade descoñecida porque alfa non se coñece. Entón necesitamos algo distinto a isto. E iso ven na seguinte páxina, o segundo teorema, que di, nas condicións anteriores, das que xa falamos, entonces a distancia descoñecida alfa menos xk máis 1 está acotada pola distancia entre iterantes. O sea, que fixademos que esta ecuación de aquí, esta desigualdade de aquí, cumple o papel aquí, desta estimación que tiñamos en bisección. Algo descoñecido se pode acotar por algo coñecido. E aquí temos algo descoñecido, porque depende de alfa, se pode acotar por algo coñecido, que é a distancia entre iterantes. Entón, se nos facemos que a distancia entre iterantes sexa menor que x tol, estaremos tamén acotando a distancia entre a raíz exacta e o iterante calculado. Vale, todo isto é para explicar que no método de Newton o que facemos é limitar a distancia entre os dous últimos iterantes calculados, ten que ser menor que x tol. Bueno, poderíamos poñer esa cantidade ao cadrado para que fose máis parecido ao que temos en teoría, pero isto tamén chega. Entón, o que decimos é que, basicamente, vk menos 1, que é o r, menos vk, a distancia entre os dous últimos iterantes, ten que estar acotada para poder considerar que r é unha boa aproximación da raíz alfa que descoñecemos. Bueno, como decíamos en bisección, ese é un criterio, acotar na dirección x a distancia entre alfa e o iterante, pero tamén hai outro criterio que é dicir, se no iterante no que estou r o valor da función é suficientemente pequeno, suficientemente próximo a cero, entonces se parecerá bastante a alfa, porque en alfa o valor da función é cero. Así que
vou ver tamén se f de r é suficientemente pequeno para poder decir que xa atopei unha aproximación boa da raíz. Entón, ou ben se se dá a condición na dirección das x, ou ben se se dá a condición na dirección das y, direi que converxín, que R é suficientemente boa como aproximación de alfa, devolverei R, o número de iterantes que construín e a lista de iterantes. Se este proceso iterativo non remata antes das m iteracións prescritas, entonces teño que dar un erro porque non converxín. Este deuse o número máximo de iteracións. Bueno, pois visto o método de Newton tal e como está programado, vamos a intentar executalo ou utilizalo con unha función concreta para ver que tal vai. Entonces, abro un Jupyter Notebook. Como vedes, cargo o ficheiro resolve6 e vamos facer a proba con esta función 5x menos 2 elevado a x, que xa vimos cal era a súa raíz no vídeo anterior. Sabíamos que tiña unha raíz única no intervalo 0,2, era aproximadamente 0,23 e algo, non? Entón, eu defino esa función como unha expresión simbólica. Entón, chamo a Newton dándolle esa función e aproveitando que é unha expresión simbólica, a podo derivar directamente. Vale, non teño que definir eu a man a derivada de g, como 5 menos logaritmo neperiano de 2 por 2 elevado a x, que sería xustamente esa derivada. Non o teño que facer, como é unha expresión simbólica, a podo calcular directamente. E vou caller o punto 1,5, así un pouquiño lonxe do 0,23, a ver que pasa. Entón, cando executo, vexo que converxe efectivamente a 0,23 e pico en 6 iteracións e esta é a lista de iterantes que construín. Como vedes, lle dou o 1,5 como primeiro iterante, despois calculo menos 0,03 e logo xa se reconduce para chegarse ao 0,23, 5 e pico. Bueno, como fixen en dicotomía, a mí me vai interesar poder pintar a lista de iterantes. Vale, van ser estos puntiños que vou poñendo aquí, e me vai interesar tamén debuxar as rectas tanxentes. Entón, se eu teño aquí un iterante, por exemplo, VK, vou trazar unha recta, que vai ser a recta tanxente, por construcción de Newton, que vai desde VK, f de VK, este punto, hasta VK máis 1, altura 0. Entón, esa é a recta tanxente por construcción de Newton. Vou pintar tamén estas liñas discontinuas verticales para indicar onde está ese punto na vertical, ¿no? E tamén vou imprimir os coeficientes de converxencia. Vamos a ver que significa eso. Bueno, entón vou a resolve6 e aí teño o debuxa Newton. Debuxa Newton vai admitir como argumento a función, a súa derivada, o iterante inicial e agora xa para visualización un intervalo onde ver a gráfica. Así mesmo poderíamos dar as opcións, os argumentos opcionais que ten Newton, que sería a tolerancia en x, a tolerancia en y e o número máximo de iteracións. Se non se dan, collerán estes valores por defecto. Bueno, o primeiro que fai debuxa Newton é chamar a Newton, para ter a lista de iterantes. E agora facemos esa gráfica, que vos decía que primeiro é pintar a función. Ese show plot f a b sería, a ver se vos poño aquí a gráfica, sería pintar a función en azul. Despois vou pintando esa liña discontinua que era vertical. Como vedes, digo, vai desde v de i altura 0 a v de i altura f de v de i e faino en discontinuo. Sería esta liña vertical que está pintando, onde v de i sería cada un dos iterantes. E agora fago a liña entre v de i menos 1, f de v de i menos 1, a altura f no iterante anterior, hasta o iterante seguinte a altura 0. E esa é a recta tanxente que vai desde o iterante anterior á altura da función hasta o iterante seguinte a altura 0. Isto é simplemente para que vexades as rectas tanxentes coas que Newton se vai guiando para intentar converxer. Vale. Bueno, e finalmente vamos a intentar imprimir a distancia
raíz exacta menos v de i partido por raíz de v de i menos 1 ao cadrado. É dicir, volvemos aos apuntes que tiñamos na parte das clases expositivas, e entón chegamos aquí ao teorema 1, non? Entón, o teorema 1 di, se estou nas condicións axeitadas, que a función é suficientemente regular e teño unhas certas limitacións para o valor da derivada primeira e derivada segunda, entonces teño esta propiedade que é a converxencia de orde P, que me di que alfa menos xk máis 1 ten que estar acotada por alfa menos xk ao cadrado. Entón, como eu podo comprobar realmente que Newton está cumplindo esta condición? Vale. Esa é a pregunta que me fago. Bueno, entón, experimentalmente, eu o que sei é que vou ter diferentes iteracións, desde k igual a 1, 2, 3, 4, 5, hasta o número que me calcula Newton. Entón, eu podo ir calculando esta cantidade, alfa menos xk máis 1, dividido por alfa menos xk ao cadrado. Paso isto dividindo para aquí. Entón, que esta converxencia se dé no límite, cando n ou k, neste caso, medra, é equivalente a que esta cantidade que me queda aí este acotada. Entón, vou polo sinalar na pizarra electrónica para que quede un pouco máis claro. Volvo ao vídeo de Newton. Aí está. Entón, a min o que me gustaría sería ver, experimentalmente, cos números que me saca o método de Newton, que teño converxencia de orde P igual a 2. Entón, se miro os apuntes de FUNMAT, converxencia de orde P igual a 2, significa que vai existir unha constante que vai ser independente de K, aquí falta independente de K, e unha K mayúscula positiva, de forma que o iterante vk menos alfa vai estar acotado polo iterante anterior menos alfa ao cadrado, para todo k minúscula maior que este k. Esta definición, que está en fundamentos, como digo, equivale a ver que o límite cando k tende a infinito de vk menos alfa, o poño no numerador, dividido por vk menos 1 menos alfa ao cadrado, que pasa para aquí, esta cantidade no límite é finita. É dicir, é igual a unha cantidade que non vai ser máis infinito ou menos infinito, é unha cantidade finita. Vale. Así que me dá igual demostrar a converxencia de orde 2 ou demostrar que este límite é finito. É totalmente equivalente. Pero claro, na práctica temos un número máximo de iteracións. Eu non podo coller k tendendo ao infinito, porque Newton converxe en 6 iteracións, en 8 iteracións, pero non en infinitas. Entonces eu vou ter un número máximo de iterantes. Bueno, pero entonces para cada iterante eu farei o cálculo desa c, digamos, experimental. Collo esta fracción e a calculo para cada un dos k's que o método de Newton sí que me dá. Vale? E entonces, se este límite fose en infinito, cando k tende a infinito, fose realmente unha cantidade limitada, experimentalmente eu debería ver que estes Cs experimentais van estabilizándose, van converxendo. Vale? É dicir, que cando eu pintase a gráfica destes Cs experimentais, destas cantidades, poderían oscilar un pouco ao principio, pero segundo me achegase ao número máximo, aquí puxen Kmax, no? O número máximo de iteracións que me deu Newton, deberían acabar converxendo. Aquí teño un aviso que é ollo co derradeiro C experimental. Por que digo isto? Claro, porque estamos traballando nun ordenador de 64 bits, é dicir, un ordenador onde o número de decimais está limitado. Entón, cando xa calculei bastantes iteracións, a distancia entre a raíz exacta e os iterantes cada vez vai ser máis pequeno e vai estar cerca do épsilon da máquina. Entón, imaginadevos que 10 elevado a menos 16, máis ou menos. Imaginadevos que xa na iteración anterior conseguín un vk menos 1 que está a 15 cifras decimais exactas da raíz. É dicir, que vk menos 1 menos alfa xa é 10 elevado a menos 15. Ainda é maior que épsilon. Vale? É máis grande que o épsilon da máquina, pero anda por aí. Claro, se eu agora elevo 10 elevado a menos 15 ao cadrado, entón xa teño 10 elevado a menos 30, que claramente está moi por debaixo do épsilon da máquina. E esa cantidade vou na meter en operacións no mesmo ordenador.
particular dividir, vale? Vou utilizar para dividir. Entonces vou facer unha división onde un dos termos é 10 elevado a menos 15 máis menos o épsilon da máquina. Perdón, 10 elevado a menos 30 máis menos o épsilon da máquina. Dicir, o erro que estou cometendo, o épsilon da máquina, é moitas ordes de magnitude superior á propia cantidade que estou usando. Co cal, esta división, cando o denominador é tan pequeno, non é confiable. Vos pode dar un número grande, un número pequeno, un número de calquer tipo. Polo tanto, o último valor que se pinta aquí no coeficiente experimental ás veces vai pegar un salto pouco caótico. Así que non nos vai interesar mirar o último valor, vale? O derradeiro C experimental non nos interesa. Bueno, esta sería a gráfica que deberíamos conseguir experimentalmente para poder decir que efectivamente o método de Newton está converxendo. Cando non converxerá o método de Newton con esa velocidade, P igual a 2? Bueno, cando teñamos unha gráfica, en vez de a da arriba, unha gráfica deste estilo, que o C experimental medra, é dicir, que realmente depende da iteración na que estou. Non chega a converxer. E logo existe outro caso, pero bueno, o comento aquí simplemente por curiosidade, que é que en algúns casos Newton pode chegar a converxer mellor que P igual a 2, chamase de superconverxencia. Entón, nese caso, os Cs experimentais teñen unha asíntota en cero, porque incluso poderíamos aumentar o P igual a 2, poderíamos poñer un P maior que 2 para ter unha gráfica das de converxencia de arriba. Entón, con P igual a 2, simplemente o C podería ser moi pequeno. Estos casos son moi raros, evidentemente son bons, porque o método de Newton converxe moi rápido, pero non vai ser o típico que vos atopedes con esta gráfica. Simplemente tede en mente estas dúas gráficas que son as que se poden plantexar. Bueno, entonces eu vou facer este cálculo que comentaba do C experimental. Vale? Cando vou ao método de Newton, a ver por onde estaba eu, si era aquí. Cando vou ao debuxa Newton, non? Despois de facer a gráfica que vos comentei, entón chega o momento de imprimir os coeficientes. Entón, como vedes, eu calculo esos Cs experimentais, se queredes, que lle chamo coef, para todas as iteracións. Bueno, na primeira non, porque como necesito o iterante anterior, na primeira, pois, para i igual a 0, pois non teño o iterante anterior. Entón, empezo no i igual a 1, e entón, para esa iteración, calculo o coeficiente como o valor absoluto da raíz de alfa menos vi partido pola valor absoluto, bueno, o valor absoluto debería estar aquí tamén. Sí. Ah, bueno, non fai falta, claro, sí, curioso. Non fai falta porque está ao cadrado, entón, estar ao cadrado xa sae positivo, non fai falta poñer o valor absoluto. Entón, como vedes, calculo o coeficiente como o valor absoluto de alfa menos v sub i partido polo valor absoluto de alfa menos v sub i menos 1 elevado ao cadrado. Entón, volvo para que quede a idea clara. É xustamente este cálculo do C experimental que vos ensinaba na pizarra, e ese é xustamente o cálculo que aparece aquí se pasase o alfa menos xk ao cadrado dividindo. E calculase o límite, e ese límite debería ser igual a esta constante para cas moi altos, no límite. Bueno, e entonces cada vez que calculo ese coeficiente para cada i, eu imprimo en que iteración estou, cal é o iterante que calculei e cal é ese coeficiente da orde de converxencia que acabo de calcular, ese coef. Vale. Entonces, este Resolve Sage o vou a poñer en práctica. Aí está, estaría aquí. Chamo a debuxa Newton coa función coa que estábamos traballando, 5x menos 2 elevado a x, coa súa derivada, que calcula directamente Sage, porque é unha expresión simbólica, co iterante 1,5, igual que fixemos aquí, e vou poñer un intervalo de visualización, isto é simplemente para ver a gráfica, que conteña a todos os iterantes que vai facer Newton, que estamos vendo aquí todos os iterantes. Entón, collo un intervalo axustadiño para que saian todos, pero tampouco me saian zonas que non teñan interés, porque non hai iterantes ali.
Bueno, entonces a M a gráfica, como vedes, aquí vai a primeira recta tanxente, non? Parte do valor 1,5, e esa recta tanxente, a verde, acaba neste punto, que é o menos 0,03, que é o seguinte iterante. A partir de aquí traza outra recta tanxente, que acaba neste punto, que xa está bastante próximo, como vedes, 0,02311. E así sigue, xa casi non se ve, porque non teño aquí píxeles suficientes para representalo, pero sigue iterando hasta que chega a unha distancia ou ben na dirección das x menor que xtol ou ben na dirección das y's, o valor da función, menor que retol. E estes son os prints que vos decía. Para cada iterante me imprime cal é, bueno, o número da iteración, o iterante que calculou, e este é o coeficiente da orde de converxencia. Entón, como vedes, vale menos 0,17, menos 0,05 baixou, menos 0,0674 subiu, e agora menos 0,0676, o sea que subiu un pouquiño, pero xa se está estabilizando, porque fixadevos que está cambiando xa na terceira cifra decimal. Vale, entón, vos dixen de palabra o comportamento que se parece a este de aquí, que se está estabilizando. Pero claro, eu que prefiro velo en gráfica, vale? Porque en gráfica pois, se entenden mellor as cousas. E entón me gustaría ter estes 4 números. Eu podería copiar estes 4 números, pegalos, facer unha gráfica, pero como vou facer este proceso de visualizar a gráfica dos coeficientes, o vou facer moitas veces, prefiro modificar o Resolve Sage para que xa me saque estes valores. Entón eu en Resolve Sage vou facer que Debuxa Newton me saque esa lista de coeficientes. Bueno, en primeiro lugar, é unha boa práctica, pero iso xa vos lo contarán profesores que saben máis que a min. Se facedes unha nova versión dunha función que, por decirlo así, traballa ben, hai persoas que a están usando, e non hai unha moi boa razón para romper co anterior, digamos, facer unha major version, non? Unha versión que cambie o comportamento do anterior, é facer un cambio que por defecto siga facendo o antigo. Entón eu, para que por defecto Debuxa Newton siga facendo o que pon aquí, vou incluir un argumento que vai ser debo devolver os coeficientes, return coef é unha variable, non? E por defecto vou a decir que non devolvas os coeficientes, porque se o usuario non me dá return coef, quero que traballe da mesma maneira que antes. Entón, por defecto, se non me dá return coef, eu, falso, non vou devolver os coeficientes. Vale? Así a xente que chame a Debuxa Newton da forma clásica, sin o argumento return coef, terá o comportamento clásico, que non devolve os coeficientes. Bueno, entón agora teño que devolver os coeficientes. Entón vedes que aquí vou calculando o coeficiente, pero claro, utilicei unha variable escalar para calcular o coeficiente en cada i. Por lo tanto, cada vez que calculo o coeficiente o imprimo, en a seguinte iteración do bucle for, esta variable coef se sobrescribe. E eu quero sacar todos esos coeficientes, ¿no? Entonces, vamos alá. Como digo, se return coef é falso, non devolvo coeficientes. Se return coef é certo, devolverei os coeficientes. Vale? Pero non chega con isto polo que vos acabo de decir. Coef, tal e como teño na liña 74, é un escalar que se reescribe en cada iteración. Así que a saída do bucle só teño o último coeficiente, non a lista de coeficientes. Entón, o que vou facer é convertir coef nunha lista. Coef vai ser unha lista, e en cada iteración eu vou engadir nesa lista o cálculo que antes simplemente guardaba no valor escalar coef. Agora se vai a engadir na lista. Entón, vou pechar o paréntesis ao final. Como vedes, fago engadir en coef todo ese valor que calculaba antes. Claro, agora no print non podo decirlle imprime coef, porque coef é unha lista. Quero imprimir simplemente o último coef que calculei. E entonces lle digo escríbeme o último coef que calculaches. Eso podese facer en Python e en Sage, evidentemente, dicíndolle que acceda ao índice menos 1 da lista. O índice menos 1 sempre se refire ao último elemento da lista. Bueno, e con isto
eu creo que xa estaría. Entonces, se eu non lle dou return coef, debuxa Newton se vai comportar de forma clásica, non vai devolver os coeficientes, pero se lle dou return coef igual a true, entonces vai devolverme a lista de coeficientes que foi imprimindo aquí a cada iteración. Entonces eu isto vou salvar. Poderíades, bueno, fago dentro de Resolve Sage porque digamos que isto xa o probei moitas veces, non? E sei que vai funcionar. Se non tivesedes a confianza de que isto fose funcionar ou estivesedes facendo probas, o que vos recomendaría é que este ficheiro fixedesedes unha copia e traballasedes na copia. Vale. Vou salvar o Resolve Sage. E entonces, o dito, vou volver cargalo, porque ao modificalo teño que volver cargalo, e agora debuxa Newton, como vedes, os argumentos son igual que antes, pero tamén lle dou return coef igual a true, para que me devolva os coeficientes. E como nos vai devolver, entón xa poño debuxa Newton me vai devolver en C, C igual a debuxa Newton, esa lista de coeficientes. Entón, estos números 0.17, 0.05, 0.06, vai ser unha lista que vai vir en C. Entón, eu agora quero facer a gráfica desa lista. Entón, o que vou necesitar é no eixo X ir poñendo as iteracións, 0, 1, 2, 3, 4, 5, hasta o número de iteracións, e no eixo Y, nas ordenadas, teño que poñer os valores de C. Vale. E iso fago así. Como vedes, o que digo é, créame unha liña, unha gráfica de liñas, onde zip me vai a agrupar as abscisas e as ordenadas, onde as abscisas son simplemente o rango da longitude de C, é dicir, 0, 1, 2, 3, 4, hasta a longitude de C menos 1. E as ordenadas van ser os Cs. Entón, cando lle pido que execute isto, primeiro me vai facer a gráfica do debuxa Newton, vale, a impresión dos coeficientes que fai debuxa Newton, pero xa na segunda liña, este line, me aparece esta gráfica. Entón, si efectivamente temos a sensación de que partimos de valores altos de C, para C igual a 0, despois C igual a 1 baixa, logo sube, e aquí xa está estabilizándose. O sea que, aínda que só teño 1, 2, 3, 4 valores, ten un aspecto que esquemáticamente se parece a este. Estou converxendo. Así que a conclusión, vista esta gráfica, é que experimentalmente sí estamos vendo que a orde de converxencia do método de Newton neste caso é 2. Temos converxencia cuadrática. De acordo? Bueno, pois hasta aquí estaría todo o que tiñamos que ver na práctica. Efectivamente, este sería a orde de converxencia e agora chegamos aos exercicios. Entonces, os exercicios son, ao primeiro, moi sinxelo, porque simplemente é coller os que xa fixemos para o método de dicotomía e repetir os cálculos no caso de Newton. Entón, vou para o exercicio que fixemos os exercicios que fixemos en dicotomía, que son estos, e entón me pide calcular as raíces para esta función. Daquela volvemos ao Jupyter con Sage. Definimos esa función 4x a cuarta menos x cadrado. Tiña tres raíces, menos 0,5, 0 e 0,5. Entón vou coller un iterante inicial que este próximo a unha delas, próximo ao menos 0,5. Que este cerca, xa sabedes que non me dá garantía de converxencia, pero bueno, esa é unha condición, que este cerca. Entón, parto desa iterante, menos 0,4, como vedes converxe en 8 iteracións, chega ao menos 0,5 con unha moi boa precisión, fixadevos cantas cifras decimais exactas ten. Parte do menos 0,4, salta ao menos 0,65, menos 0,55 e así vai converxendo. Bueno, non vou imprimir os coeficientes de converxencia, sairían ben, sairían estabilizados, vos lo deixo a vos como exercicio, é dicir, se queredes chamar a debuxa Newton e ver como saen os coeficientes, non sequera fai falta que fagades a gráfica, que vexades como saen os coeficientes, veredes que está converxendo axeitadamente. Un caso distinto vai ser cando eu me achegue un pouco máis ao cero e consiga atopar un iterante de forma que converxa ao cero. Verei que o número de iteracións, que antes era de 8, agora vai aumentar a 21. Entón, vedes que se parto do menos 0,3,
salta ao 0.04, xa está moi cerca do 0, pero ainda así necesita 20 iteracións ata chegar a un punto suficientemente cerca, e en todo caso con 8 cifras decimais exactas, 10 menos 8, cando antes no menos 0,5 en 8 iteracións chegaba a 15 cifras decimais exactas, como vedes, en 8 iteracións, moi rápido. Entón, que é o que está pasando aquí? Aquí sí que vou utilizar o debuxo a Newton, coa función, a súa derivada, partindo do iterante inicial menos 0,3, e vou pintar entre menos 0,35 e 0,05 porque vin que todos os iterantes aparecerían na imaxe. E lle vou pedir que devolva os coeficientes nunha lista para poder pintalos. Entón, como vedes, cando executo esta liña, parte do 0,3, aquí traza a recta tanxente, chega ao 0.03, creo que era, e a partir de aquí empeza a iterar e sí, achégase ao 0, pero como vedes necesita 20 iteracións. Se eu estes coeficientes de converxencia experimentais que me saca debuxo a Newton os represento gráficamente como facía antes, entonces verei que están cada vez medrando, que non se estabilizan segundo o número de iterante aumenta. Entonces esta gráfica eu creo que sí se ve bastante claramente o comportamento que decíamos de non converxencia. O C medra e medra, medra e medra. Non converxencia a orde P igual a 2. Si é converxente, porque como vemos acaba converxendo a 0, pero non converxencia a velocidade, a orde que nos esperábamos. Bueno, eso sería o primeiro exercicio, achar as raíces mediante Newton. Menos 0,5 ten un comportamento moi parecido a 0,5, entón 0,5 xa non calculo. E agora vou traballar con esta función definida a cachos, que ten a rama menos raíz de 1 menos x cando x é menor que 1 e, noutro caso, a raíz de x menos 1. Entón xa tiñamos definida, no caso de dicotomía, esta era a súa definición. Tiña que definir unha función Python a cachos. E claro, agora que ten que devolver a derivada para poder pasarlle a Newton, podría ter a tentación de chamar a derivada directamente así, igual que antes facíamos div de g ou div de f, sendo f e g expresións simbólicas, calcular div de h, sendo h esta función Python. Pero se facemos, vamos ver que isto non funciona, porque div é un operador simbólico, unha operación simbólica, e entonces non é capaz de convertir esa función h a unha expresión simbólica. Entón devolve un erro. Bueno, alguén un pouco xa bregado nestas cousas pode dicir, bueno, pero simplemente o que tens que facer é darlle unha variable simbólica a h para que así o resultado xa sexa simbólico e o poidas derivar. Entón, efectivamente, podemos facer eso, pero o resultado que me dá é un pouco extraño porque só me dá a derivada dun das ramas, dos cachos. É dicir, que é como se se esquecese dun cacho e só me derivase o outro. Por que pasa isto? Bueno, pois analizo o que pasa cando lle dou unha variable simbólica a unha función Python. No caso concreto desta función Python. Entón, o que primeiro que vai facer é comprobar se a variable simbólica, que como tal, como variable simbólica que é, non ten ningún valor específico asociado, é unha variable simbólica, comprobar se esa variable simbólica é menor que 1. E como x non ten un valor numérico asociado nese momento, porque é unha variable simbólica, entón vai dicir, home, non podo dicir que esa variable simbólica sexa menor que 1 necesariamente. Así que non vou entrar pola primeira rama. E se non entro pola primeira rama, como teño un else, pois vou entrar na segunda. E entón, efectivamente, agora x é simbólica, x menos 1 raíz cadrada é unha expresión simbólica e a pode derivar. E aquí tedes a derivada desa segunda rama. Pero claramente este non é o comportamento que esperaríamos. O que esperaríamos é ter a derivada, de forma que cando lle paso un x que sexa numéricamente menor que 1, me dé a derivada da rama de arriba, e se lle paso un x que sexa maior ou igual que 1, me dé a derivada da rama de abaixo. E iso, desgraciadamente, Sage non o pode facer. Vale.
Existen paquetes como Piecewise con minúscula, que permite facer cousas parecidas, pero non funciona nin de lonxe como necesitamos. Vale, por exemplo, non podemos usar solve con el, polo tanto, esa parte do cálculo simbólico non sirve. As derivadas non se poden avaliar como as expresións simbólicas normais, polo tanto, todos os programas que as usen teñen que ter como un if. Si me das un piecewise, entonces me comporto de forma distinta. Non funciona nin de lonxe como necesitamos. Polo tanto, temos que construir nosa derivada a man. Entonces un podería ter outra vez a tentación de, bueno, vale, moi ben, xa me explicaches que non podo facer a derivada de h sendo h unha función Python que se define a cachos, pero agora podo definir unha función de h a cachos, donde en cada cacho lle vou meter a derivada de esa parte, ¿no? Creo que a parte era menos sqrt de un menos x. E aquí tería que meter a derivada desa parte tamén, a derivada da parte segunda. Pero, aínda que isto funcionase, que habería que facer máis adaptacións para que funcionase, non é unha boa idea, porque cada vez que eu chamase a función derivada, con x igual a 1, x igual a 5, x igual a menos 3, x igual a 0,7, cada vez que a chamase, tería que chamar o cálculo simbólico, facer a derivada desa rama e avaliar esa derivada. E claro, ese é un gasto de enerxía, un gasto de cálculo innecesario, porque eu sei que só hai dous derivadas, só hai dúas derivadas, a da rama de arriba e a da rama de abaixo. Se as calculo previamente e coloco aí o valor das derivadas, xa non hai que volver a calculalas nunca máis. Entón, iso é o que vamos a facer. O que vamos a facer é, eu construo a función Python que me vai dar a derivada. Si x é menor que 1, entonces calculo aparte a derivada desta expresión simbólica, que é a rama de arriba, ¿no? A derivada desta expresión simbólica. Entón, a calculo aparte. A calculo, collo esta expresión, a copio, control C, e a pego, control V. E agora derivo a rama de abaixo. Como vedes, a rama de abaixo é raíz de x menos 1. Entón, derivo a rama de abaixo, vexo canto vale, copio, control C, e o pego, control V. É manual, sí, certamente é manual, pero unha vez que está feito, esta é a forma máis rápida de avaliar a derivada, non hai que recalcular a derivada nunca máis. Vale? Que tedes unha situación na que aquí hai moitísimas ramas, ou esas ramas van cambiando según certos parámetros do programa. Bueno, entón habería que adaptar esta idea que vos dixen, vale? Habería que facelo mellor calculando a derivada, etc. Pero na situación na que nos manexamos o 99% das veces e o 100% nesta asignatura, eso non vai ser necesario, co que acabamos de facer é suficiente. Bueno, entón sí que xa teño unha derivada ben calculada, e entón sí que podo chamar a Newton coa función h, a súa derivada de h como calculamos agora mesmo, e con un iterante inicial, por exemplo 0,9. Entón, cando fago ese cálculo, me dá un erro, me di que se excedeu o número máximo de iteracións. Se eu cambio este iterante inicial e lle digo 0,8, me vai volver a dar o erro. E se poño 0,98, por exemplo, me pasa o mesmo. Con calquer valor que non sexa directamente o 1, claro que a raíz exacta, que eu utilice, me vai dar que se excedeu o número máximo de iteracións. Vale. Entón, a mí me gustaría ver que está pasando, pero claro, se lanzo debuxo a Newton, como vedes, como non converxe, non me saca a gráfica. Entón, agora sí, só a efectos de proba, vou facer unha copia do Resolve Sage e vou modificar de forma que non é o que se espera de que faga Newton, pero só para ver neste caso vou modificar Newton para conseguir que me saque a gráfica. Entón, eu me vou ao meu Sage, onde teño os ficheiros, collo o Resolve Sage, lle fago unha copia, xa de vos que aquí me permite duplicar este Resolve Sage, lle fago unha copia, ¿no? A duplico. Xa o fixen antes, entón só non lle vou dar a duplicate, pero vos lle daríades a duplicate. E entón me aparece ese ficheiro resolve-copy1.sage, ou se o facedes en Cocal vai ser resolve-1.sage. Entón eu o edito, e vou poñer como linguaxe Python simplemente para que mo coloree axeitadamente.
Entonces agora me vou a Newton e fago este cambio. Vos, a ver, vou quitar. Vos tedes este Newton originalmente, vale? Entonces fago ese cambio que acababades de ver, que tapo a última liña, xusto a que dá erro, vale? Esta liña 43 a tapo, lle poño un sostido para que sexa un comentario, e agora a liña 42 a copio xusto debaixo da 44 a altura do rise runtime error, do comentario rise runtime error. É dicir, necesito que este return este fora do bucle for. Por que quero facer isto? Agora mesmo, coa versión clásica de Newton, cando se esgota o bucle for, entonces devolve un erro de que se excedeu o número máximo de iteracións, e non devolve nada, simplemente produce o erro. Eu o que quero é cambiar o comportamento lóxico de Newton de forma que cando se exceda o número máximo de iteracións, aínda así non devolva erro, sino que me devolva a solución, digamos, os argumentos de saída esperables, ¿no? Esperables cando hai converxencia. Entonces, tapo o erro e lle pido fora do bucle que me saque todo o que estivo calculando. A aproximación última, ao número de iterantes e a lista de iterantes. Bueno, unha vez que fago este cambio, entonces salvo este ficheiro, me veño ao meu Jupyter, cargo, como vedes, ese ficheiro modificado, que se chamaba resolve-copy1.sh, porque quero que agora ese Newton que modifiquei funcione, sexa o que utilice o Jupyter, e xa directamente chamo debuxa Newton. Entón, ao facelo, xa me imprime, porque claro, que é o que ocorre agora con debuxa Newton? Que como debuxa Newton chama a Newton, e Newton non devolve un erro, sino que devolve os seus argumentos que devolve cando hai converxencia, xa podo facer o resto. En debuxa Newton xa podo pintar as gráficas, xa podo calcular todo o demais. Vale? Entón, efectivamente, é o que pasa, xa me saca a gráfica. E a gráfica xa é ilustrativa do que está ocurrindo co método de Newton. Eu cando lle digo, a ver, parte do 0,9, xa digo que este é o iterante inicial, parte do 0,9, entón está partindo desde este iterante. Traza a recta tanxente e chega a este punto, que por simetría debe ser o 1 con 1, e desde este punto traza a recta tanxente para atopar o seguinte iterante. Claro, o seguinte iterante, por simetría, volve ser o 0,9. E outra vez desde o 0,9 traza a recta tanxente para chegar ao 1 con 1, e desde 1 con 1 ao 0,9, e así está indefinidamente, porque nunca chega a converxer, non se move deste rombo. E iso podemos ver se baixamos na gráfica e vemos os iterantes que foi construindo, 0,9, 1 con 1, 0,9, 1 con 1, nunca sae dai. Alguén pode estar confuso porque nos decíamos que Newton converxía con orde cuadrática, non? De feito aparecía nos apuntes da Universidade de Concepción. A distancia entre a raíz exacta e o iterante k máis 1 vai ser menor que unha constante por a distancia entre a raíz exacta e o iterante anterior ao k máis 1. Entón, segundo nos vamos achegando, esta cantidade se debería reducir. E o que estamos dicindo aquí é que esta cantidade sempre é a mesma. A distancia sempre é 0,1 para este lado e 0,1 para este. Sen embargo, polo teorema, esta distancia debería ser unha constante por 0,1 ao cadrado, o sea, por unha centésima. E logo a seguinte debería ser por unha centésima ao cadrado, unha dezmilésima, ¿no? Constante por eso. Así que se reduciría o R. Vale. Por que pasa isto? Pois porque este teorema non se pode aplicar. E non se pode aplicar porque non estamos nas condicións do teorema. Aquí decimos que a función ten que ser de clase 2, é dicir, que a función ten que ser continua, a derivada tamén debe ser continua en todo o intervalo, a segunda derivada tamén debe ser continua en todo o intervalo, e ademais debo poder minorar e maiorar a derivada primeira e segunda. Pero é que xa falla que non é clase 2, porque se eu pintaba, a ver onde estou, se eu pintara a derivada desta función azul, como vedes, segundo me achego a x igual a 1,
esa derivada cada vez a pendente, cada vez é máis empinada, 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 e aquí neste punto é totalmente vertical. Eso significa que o límite da derivada, cando me achego a 1, é máis infinito, tanto pola esquerda, tanto pola dereita, como pola esquerda. Entonces, a gráfica da derivada aquí ten unha asíntota vertical. No punto x igual a 1 non está definida. Bueno, non vale un número finito, é máis infinito. Entonces non está definida a derivada neste punto. Polo tanto, non é certo que a súa derivada sexa continua, unha función continua, en todo o intervalo no que podemos afirmar estas condicións. Estábamos aquí, ¿no? Efectivamente. Bueno, entonces este é un exemplo donde, independentemente do iterante que collamos, Newton nunca vai a converxer, xustamente porque non estamos nas condicións do teorema que nos garantiza a converxencia. Vale, por iso puxemos ese exemplo. Moi ben. Bueno, pois estos serían os exercicios que tiñamos en dicotomía. Lembrovos que en dicotomía si converxía a dicotomía a raíz x igual a 1, vale? É Newton o que non pode converxer. Alguén pode dicir, bueno, pero se non estou nas condicións de converxencia de Newton, por que si estou nas condicións de converxencia de dicotomía? Porque en dicotomía non era necesario que a función fose de clase 2, que a súa derivada fose continua para converxer. O único que lle pedíamos é que a función fose continua e tivese alternancia de signo. Con esas condicións, dicotomía converxe. E, efectivamente, esta gráfica, a gráfica desta función, é continua e arredor do 1 ten alternancia de signo. Por eso dicotomía se converxe en Newton non. Moi ben, pois xa digo, terminamos cos exercicios de dicotomía. E agora temos un novo exercicio que sería, modificando o código de Newton, vamos crear unha nova función secante que implemente o método da secante como se indica nos apuntes da materia. Vale. Entón, volvemos aos apuntes da materia e nesta parte de aquí, na penúltima transparencia, creo que é, efectivamente, nos falan do método da secante. O método da secante ven suplir un problema que ás veces nos pode dar o método de Newton, e que o método de Newton require necesariamente coñecer a derivada da función. E isto non sempre é certo. Por exemplo, cando eu teño datos experimentais, a miña función se basea en datos experimentais, ás veces a súa derivada é demasiado aleatoria, entón non serve para aplicar o método de Newton, ou é moi difícil de calcular, poden pasar moitas cousas. Entonces, cando a mí me resulta moi complicado ter a derivada dunha función, o método da secante ven a suplir o método de Newton no sentido de que se comporta prácticamente igual que el, porque fai case o mesmo que o método de Newton, pero sen requerir a derivada. Como fai eso? Bueno, pois ali onde necesitamos a derivada no método de Newton, o que fai a secante é cambiálo por un cociente incremental, por unha aproximación da derivada. Entón, vos sabedes que xa o propio cálculo da derivada ven dun límite dun cociente incremental, non? A derivada nun punto sería o límite cando h tende a cero de f de x máis h menos f de x partido por h. O sea, eso xa é un cociente entre os valores da función f de x máis h menos f de x e os valores nas abscisas, h é a distancia entre puntos. Bueno, pois se en vez de coller esa definición da derivada, aplicar o límite, me quedo con dous iterantes seguidos, entonces podo decir que a derivada nun deles é aproximadamente igual á función nun iterante menos a función noutro, sería o equivalente a f de x máis h menos f de x, a función nun iterante menos a función noutro, dividido pola distancia entre iterantes, que sería o equivalente a h, a distancia entre x máis h e x. Entonces, basicamente, o método da secante é coller o método de Newton e ali onde temos a derivada, cambiálo por este cociente entre dous iterantes, calculado con dous iterantes. Vale. Simplemente eso. Entón, efectivamente, eu vou coller o método de Newton, vou copiar o ficheiro resolve.sh e crear un novo, o teño aquí, secante.sh, onde vou cambiar o nome da función, vai ser secante, vou cambiar os argumentos, agora en vez de a función, a súa derivada e un só iterante,
vou necesitar simplemente a función, a derivada vai caer, pero xa para empezar a facer a aproximación da derivada necesito 2 iterantes. En vez de dar un, voulle pedir ao usuario que xa me dé 2 iterantes. Vale. Entón, iso vai ser o que faga nesta copia de resolve Sage, que é secante.sage. Entón, como vedes, teño a función secante, onde lle dou como argumento a función 2 iterantes iniciais, para poder empezar a calcular a derivada con 2 iterantes. Cambio a descripción da función, non? Aquí onde poñía Newton poño secante, aquí tamén. E agora, como teño 2 iterantes iniciais, x0 e x1, que foron os que me deu o usuario, os gardo na lista de iterantes. Bueno, fixadevos que en Resolve Sage eu facía un bucle en iteracións con k desde 0 hasta m-1, de forma que cando calculaba a derivada, avaliaba a derivada en x0, en v0, se queredes, en v0, porque xustamente só tiña un iterante, o de índice 0, guardado en v. Pero agora en secante eu vou ter 2 iterantes guardados en v, os dous primeiros que me diron. Vou ter v de 0 e v de 1. Entonces, para poder escribir as cousas de forma cómoda, nunha iteración calquera, lle vou chamar v de k a v de 1 e v de k menos 1 a v de 0. Vale. Co cal, me resulta máis cómodo empezar agora o bucle en 1, ou facer desde 1 hasta m menos 1. Agora teño que calcular a derivada, ¿vale? E entonces calculo ese coeficiente incremental que vos decía. F en v de k menos f en v de k de menos 1 partido por v de k menos v de k menos 1. Digo v porque é o que vou utilizar aquí en secante, ¿no? F de v de k menos f de v de k menos 1 dividido por v de k menos v de k menos 1. ¿Vale? E todo aproximación numérica para que, como os digo, non se me cole ninguna expresión simbólica nos cálculos. Bueno, se esta derivada é moi pequena, igual que facía en Newton, entonces teño que devolver un error. ¿Vale? E se é suficientemente grande, como para utilizarlo, igual que en Newton se a derivada era suficientemente grande, calculaba o seguinte iterante, que era o anterior menos a función no anterior partido pola derivada. Vale, o sea que isto funciona exactamente igual que en Newton. E a partir de aquí xa casi non teño nada que cambiar, non teño nada que cambiar, porque o iterante que calculei R o teño que guardar na lista de iterantes, agora teño que ver se é suficientemente bo, e entón o comparo co iterante anterior, que sería v de k, a ver se a distancia é moi pequena, ou se o valor da función nese iterante é suficientemente pequena, nese caso xa terminaría, devolvería a aproximación da raíz, o número de iterantes e a lista de iterantes, e se esgoto o bucle for, entonces teño que decir que se excedeu o número máximo de iteracións. Como vedes, realmente os cambios chegan hasta o cálculo da derivada, non? Só hasta o cálculo da derivada. Bueno, entonces eu podería intentar utilizar a secante nun caso concreto. Déjame ir á práctica de Newton. Daquela vamos cargar esa función secante que temos, ese ficheiro onde está a función secante. Vamos coller unha función de proba, esta que tiña unha raíz en menos 0,5, a múltiple en 0 e a outra en 0,5. E vou coller dous iterantes cercanos a raíz menos 0,5 para intentar converxer a ela, ¿no? Entón, se chamo a secante, como vedes, lle dou a función, xa non necesito a derivada, e lle dou dous iterantes, que estén cerca da raíz 0,5. Entón, cando executo, teño aquí, como vedes, que converxe a menos 0,5 en 10 iteracións e me produce esta lista de iterantes. Igual que fixen en Newton, me podo preguntar, está converxendo a velocidade estimada, a velocidade prevista? Claro, para responder a eso tería que saber cal é a velocidade, cal é a orde de converxencia prevista para o método da secante. Entón, nestes apuntes da clase expositiva, se eu vou á transparencia seguinte, a onde me presentan a secante, me din que se estou en unhas certas condicións, un pouco distintas ás de Newton, pero bueno, tamén vedes que necesito que a derivada sexa de clase 2, que ata a derivada segunda sexa continua, e algunha cousiña máis. Entón, si vou ter esta orde de converxencia, a típica de que a distancia entre a raíz
e o iterante calculado está acotado por unha constante pola distancia entre a raíz e o iterante anterior elevado a p. Isto é a definición que xa vimos varias veces de converxencia de orde p. Pero este p, a diferencia de Newton, non é orde 2, non é p igual a 2, é p igual a 1 máis raíz de 5 partido por 2. E esta cantidade é o número áureo, que aparece en moitos aspectos de arquitectura, bioloxía, etc., que aproximadamente é 1,6. O sea, que vedes que o método secante ten unha orde de converxencia un pouco peor que Newton. Cousa lóxica, xa que non está utilizando a derivada, está utilizando unha aproximación da derivada. Entón non converxo a orde cuadrática, senón un pouco menos. Bueno, pois vou ver se nese caso estou converxendo con esta orde de converxencia. Entón, en secante, eu podo coller o debuxa Newton e cambiálo, e de feito aquí o fixen, non? Cambiei debuxa Newton por debuxa secante. Os argumentos que lle din son os que necesita a secante, non os que necesita Newton. E aquí, nesta liña 20, chamei a secante, non a Newton. Logo está a gráfica que fago, que simplemente vou explicar sobre a gráfica, pero ahora mismo non é o que máis me interesa, vale? Eu vou pasar directamente ao coeficiente de converxencia. Entón, nesta liña, onde calculaba o coeficiente de converxencia e engadía ao array a lista de coeficientes, aquí tiña un elevado ao cadrado, porque esa era a orde de Newton, e agora puxen elevado a p, onde p, como vedes, é 1 máis raíz de 5 partido por 2. Vale, esa aproximación, aproximadamente 1,6, esa aproximación do número áureo. Entón, eu vou ver se estes coeficientes me saen acotados. O sea, a metodoloxía que usamos en Newton é a mesma, teño que ver que esa lista de iterantes se vai estabilizando cando a iteración vai aumentando, as iteracións van aumentando. E entón, se vai estabilizando, poderei decir que está cumplindo coa orde de converxencia de secante. Entón, me veño aquí á práctica. Teño que chamar a debuxa secante, o vou facer cos dous iterantes que xa vin antes, menos 0,4 e menos 0,5. Estes dous seguintes argumentos son o intervalo onde quero pintar, onde eu vexo que todos os iterantes aparecen nel. E tamén lle digo que me devolva os coeficientes, que os garda en C. Entón, gráficamente, o que vou facer é cada dous iterantes, o menos 0,45 e menos 0,4, vou pintar a recta secante, non a tanxente, sino a recta secante, a liña azul que pasa por dous puntos. Por iso se chama a regra da secante. E vou prolongar esa recta secante con puntos suspensivos, como vedes, hasta que corta o eixo 0, o eixo x, perdón, en y igual a 0, porque ese vai ser o novo seguinte iterante. Entón, parecese moito a Newton, simplemente que en Newton estes dous puntos, estes dous iterantes, converxerían a un só, e en vez de trazar a secante estaría trazando a tanxente. Pero eso de ir buscar onde a tanxente corta o eixo x é igual nos dous casos. Vale. Entón, unha vez que teño menos 0,55 menos 0,45, trazo outra vez a recta secante que pasa por eles, fixadevos que trazo esta liña vermella que pasa polos dous, vexo onde corta o eixo, antes, digamos, o punto era fora do intervalo da secante e agora este punto é dentro do intervalo secante. E este é o novo iterante e así continuamos. Vale, entonces, en secante, como vedes, eu na gráfica pinto a gráfica da función, pinto os iterantes no eixo x con puntiños, e agora trazo as rectas verticais, isto sigue sendo igual, con liña discontinua, e trazo esas rectas secantes que van desde o iterante v de i, altura f de v de i, hasta o iterante anterior, v de i menos 1, altura f de v de i menos 1, e as pinto en vermello. O sea que son estas liñas continuas en vermello que estou pintando aquí entre dous iterantes. E logo a liña discontinua sería entre o último iterante e o que acabo de calcular a altura 0. Entón, aquí en secante, ¿sí? Esta última liña sería entre o iterante actual a altura f de v sub i e o que acabo de calcular v de i máis 1 altura 0. Vale? Entre v sub i altura f e v sub i máis 1 o que acabo de calcular a altura 0, con liña discontinua. Bueno, entonces eu vexo esta gráfica, vexo que está converxendo,
e miro, efectivamente, o coeficiente de converxencia con orde P igual a número áureo, vexo que é 2, 6, 1, 3, 2, 2, 2, 2 e 0. Entón, claro, aquí o que está pasando é que, efectivamente, cando pinto todos os coeficientes de converxencia, como facía antes, empeza a oscilar así ao principio, pero logo se vai estabilizando, pero de repente no último valor, pum, cae. O sea que este é un valor extraño. E isto ten que ver, como que vos dicía ao principio da práctica, de eu necesito ver unha gráfica onde ese valor se vai estabilizando, pero ollo co derradeiro C experimental. Vale. De feito, aquí pinto hasta o último menos 1, hasta o máximo de iterantes que teño menos 1. Ás veces, o último iterante vai seguir esa liña de converxencia, pero tamén pode ocurrir, ollo con o valor C experimental no último valor, pode ocurrir que isto de repente saia un número arbitrario. E é polo que vos decía de que o denominador, o ser xa moi próximo a epsilon da máquina e elevalo ao cadrado, ou 1,6, entonces xa pasa a ser algo máis pequeno que o epsilon da máquina e esa operación non é confiable. Entón, se eu non confío neste valor, o quito. Claro, antes o que pintaba era os Cs, ¿no? Os coeficientes, todos os coeficientes, e as abscisas os collía do rango da longitude de C, para que fora o mesmo número que os Cs que tiña. Agora vou quitar o último valor. E iso como se fai? Bueno, pois lle digo que colla todos os valores desde 0 hasta o último menos 1. É dicir, o último xa é menos 1, e xa sabedes que por isto de que empezamos a contar en 0, o extremo dereito sempre se colle o extremo dereito menos 1. Entón sería o penúltimo, non o último. Vale? E entón tamén aquí nas abscisas, en vez de coller longitude de C, teño que coller o rango da longitude de C menos 1, porque teño unha abscisa menos. Todo isto é para eliminar este punto que cae, ¿no? Este último punto que aparece aquí, eliminalo. Entón, claro, cando elimino, sí que vexo esa estabilización, o debuxo da pizarra, ¿no? Esa estabilización ata o número de iteracións que creo que son confiables, é dicir, todas as que me deu o método da secante menos o último. Vale? Así que aquí teño esa converxencia agardada. Que vai pasar nas raíces de multiplicidade de dúas? Que lle pasaba a Newton? Pois nas raíces de multiplicidade de dúas, como era este caso de x igual a 0, Newton converxía, pero esa orde de converxencia se degradaba. Entón, vía como iba 0, 11, 23, 47, cada vez era máis grande, non? Gráficamente víamos que cada vez era máis grande. O mesmo lle vai a pasar a secante. É dicir, como é unha especie de adaptación do método de Newton, non se alonxa demasiado do método de Newton, vai ter as mesmas fortalezas e as mesmas debilidades. Entón, se eu agora aplico, aquí está, o método da secante á función que tiñamos, que tiña x igual a 0 raíz múltiple, collo dous iterantes de forma que intento tender ao 0, collo 0,1 e 0,2, que están cerca do 0. Pinto nun intervalo onde se vexan todos os iterantes e devolvo os coeficientes. Bueno, vexo que colle 0,1 e 0,2, traza a recta secante entre eles, e o seguinte iterante sería este de aquí. Agora collería os seguintes dous iterantes, iría converxendo, como vedes vai converxendo a 0, non? Pero cando miro os coeficientes de converxencia, xa non os vou pintar porque é moi evidente, 0, 8, 0, 4, 3, 6, 7, 10, 19, 26, 157, 519, 7.500, 10.000, 100 e algo. O sea, está estourando, vale? Isto non está converxendo a nada. O sea que, como vedes tamén, a secante vai ter problemas de converxencia á velocidade esperada, vai converxer, pero non á velocidade esperada, vai ter problemas de converxencia nas raíces de multiplicidade maior que 1. Bueno, este sería o exercicio da secante. Vimos tanto como cambiar Newton a secante como debuxa Newton a debuxa secante. E agora vos quería ensinar un exercicio moi completo. Moi completo significa que vai ser moito máis complicado do que vos tedes que propoñer para a tarefa 1. Pero bueno, vendo un exemplo así de complicado, un pode entender ata onde se poden complicar as cousas, pero no voso caso na tarefa 1 non vai ser tan complicado.
Vale. Entón, agora mesmo só vou ver os cálculos que se fan en Sage para calcular a súa raíz. Entonces, de que vai este exercicio? Bueno, pois este exercicio vai sobre como se mide a temperatura. Cando, a menos que teñades un termómetro moi bello de mercurio, seguramente na casa teredes un termómetro que mide a temperatura, que é un termómetro electrónico. Pero claro, a temperatura non é algo doado de medir, así directamente. Si é mercurio, bueno, mídese o cambio na densidade. Entón, fixadevos que incluso nos termómetros de mercurio eu non mido directamente a temperatura. Mido a densidade, ou o cambio de densidade que ten o mercurio cando se quenta. O mesmo lle pasa aos electrónicos. Nos electrónicos non se mide directamente a temperatura, se mide a resistividade, como cambia a resistividade eléctrica en función da temperatura. E entonces as persoas que fabrican termómetros teñen que coñecer ben a función da resistividade. Normalmente esa resistividade non é unha función continua, sino que se vai aproximando por cachos. Vale. E entonces un ve que nun certo cacho, por exemplo entre menos 200 grados e cero, entonces a resistividade se pode aproximar ben por un polinomio. Non sei se isto de aproximar a función resistividade por un polinomio vos soa. Este cacho de aquí arriba está calculado por interpolación polinomial. Vale, xustamente isto que vimos no primeiro cuatrimestre. O sea, isto está sacado dos libros de física, o sea, dos libros que se utilizan para construir termómetros. Vale. E logo, no outro intervalo, porque se me vou a intervalo moi grande, entonces necesitaría moitos nodos, e entonces empezaría a ter fenómeno de Runge. Para evitar eso, vou collendo intervalos, por decirlo así, contidos, pequeniños, non? Ainda que poden ser de centos de grados centígrados, pero non é un só intervalo, collo varios. E entón, no outro intervalo, entre 0 e 850, aproximo a resistividade por outro polinomio. Vale. É un caso complicado, xa vos digo que vos non deberíades ter isto na tarefa 1. Bueno, e ademais cada un destes polinomios de interpolación depende dunha serie de parámetros que, como vedes, teñen pois bastantes cifras decimais, de forma que facer cálculos a man con isto pois é bastante complicado. Vale. Bueno, entón imaginémonos que eu quero ver para que temperatura se dá unha resistividade dada que eu medín, porque, como vos digo, eu non vou medir directamente a temperatura, vou medir a resistividade, que iso temos máquinas, é fácil de medir. Entón, cando eu atopo unha resistividade de 60 ohmios, entón quero saber que temperatura me dá esa resistividade, porque a temperatura que me dá esa resistividade é a que lle vou mostrar na pantalliña do termómetro ao usuario. Vostede ten 37,5 graus, por exemplo. Pero eso ven de que o aparato mediu 60. Mediu 60. Entón, outra vez, a complicación que vos seguramente non vades ter na tarefa 1 é que eu non quero calcular as raíces de RDT, senón onde RDT é igual a 60. Polo tanto, teño que construir unha función que lle vou chamar R60, que é RDT menos 60, de forma que cando esa función R60 teña unha raíz, R vai a 60. Vámoslo ver agora en Sage. Bueno, é como os termómetros teñen que calcular que temperatura se dá para 60 graus, para 60 ohmios, perdón. E teñen que facer nun chip super sinxelo, porque iso ten que ser moi barato, ten que estar integrado nun termómetriño que vale poucos euros. Entonces, eso se fai directamente a man, é dicir, se fai un circuito que calcula o método de Newton ou o que sexa, e polo tanto ten un número finito de iteracións que pode facer. Non é que teñamos un número máximo de 100 iteracións, non, eso ten que converxer en 4 iteracións. Polo tanto, se escolle o iterante inicial de forma que eso converxa nun número de iterantes dado. É un problema distinto ao que facemos habitualmente. Como vos digo, é un problema complicado, isto non é un exemplo para a tarefa 1, pero é un problema sacado da vida real. Isto, de feito, a primeira versión o saquei dunha páxina web dunha empresa que fabricaba termómetros en Suiza e explicaban como implementaban o método de Newton a man no sentido de non nun microprocesador, sino con circuitos especificamente diseñados para que só fixesen 4 iteracións do método de Newton. Bueno, entonces vamos a intentar definir esa función en Sage e calcularlle polo método de Newton onde RDT vale 60 ohmios.
en que temperatura vale 60 ohmios, partindo deste iterante inicial. Bueno, entonces, como vedes, primeiro defino esas constantes para non ter que poñelas directamente na expresión da función. Estas constantes as podedes poñer aquí ou as podemos poñer aquí dentro da función, vale? Podría poñer A igual a... A diferencia é se eu vou necesitar estas constantes máis adiante, que vai ser o caso, porque, por exemplo, o iterante inicial depende destas constantes, ou non. Se estas constantes só se utilizasen para definir a función, as podería deixar dentro da función, pero como as vou necesitar tamén máis adiante, pois as defino fora, a función as coñece, o resto de comandos que veñan despois tamén as vai coñecer. Entón, como vedes, defino eses parámetros, ¿no?, os que me veñen dado na práctica, e agora defino a función RDT como unha función a cachos, e xa de vos que só no intervalo menos 200, 0 ese primeiro polinomio vai ser válido, e só no intervalo 0 e 850 o segundo polinomio vai ser válido. E agora finalmente defino a función R60, que é a anterior RDT menos 60, de forma que cando R60 vaya a 0, RDT vai valer 60, porque será RDT menos 60 igual a 0, é dicir, RDT igual a 60. Fago a gráfica no intervalo de definición, entón aí vedes como é a gráfica, vedes que vai ter unha única raíz, agora un tería que demostrar que estamos nas condicións de existencia e unicidade da raíz, ¿no?, para ter máis seguridade dos métodos que vamos a poñer en marcha. E entonces agora teño que aplicar o método de Newton, pero o método de Newton require coñecer a derivada desa función. E claro, o acabamos de ver hai un momentiño, eu non podo derivar directamente nin R nin R60 porque está definida a cachos. Entón eu necesito derivar esta primeira rama, derivar esta segunda rama, e na derivada poñer, na función derivada, poñer o que me sacou Sage para as derivadas de cada rama. Entón, como vedes, vou coller a primeira rama, vai ser unha expresión simbólica, expresión 1, lle chamo. Esta é a primeira rama, bueno, xa poño menos 60, ainda que para a derivada vai dar igual, non? Porque a derivada de 60 é 0. Calculo a derivada desa primeira rama e a simplifico. E entón, esta é a expresión da derivada da primeira rama. E o segundo cacho, outra vez, o defino nunha expresión simbólica, a derivo e simplifico. E entón esta é a derivada do segundo cacho. E entón agora sí é cando defino a derivada como función a cachos, onde para este primeiro cacho lle pego este texto de aquí. O sea que faría control C, control V. E para este segundo cacho fago control C desta expresión, control V, pegalo aquí. Vale, entón xa teño a función que me devolve para cada cacho a derivada correcta. Entón agora, vou no executar, agora xa podo chamar a Newton. O chamo coa función R60, a que lle quero calcular a raíz, coa derivada desa función R60 que acabo de definir, e co iterante inicial, ese que está calculado para que converxa en poucas iteracións, e coa tolerancia que tamén me din na práctica, ¿no?, que me din a tolerancia xtol 1 menos 6, 1 por 10 elevado a menos 6. Lle pido que me saque a aproximación da raíz e o número de iteracións que fixo, e efectivamente cando executo me converxe a raíz, que podía ver, aquí estaba, na gráfica, que era menos 100 máis ou menos, este sería o punto, e o fai en 4 iteracións. Vale, o curioso é que se cambiasedes o en vez de R60 o valor que queredes calcular, por exemplo aquí poñer outra cantidade, 100 ou 120 ou algo así, resulta que con este iterante inicial tamén sempre tardaría poucas iteracións. Eu creo que o máximo eran 5 iteracións, unha cosa así. Porque, xa vos digo, estaba integrado no termómetro que só podía facer ese número de iteracións do método de Newton para devolver a temperatura na pantalla do termómetro. Bueno, pois espero que teñades aprendido algo nesta práctica e vémonos na seguinte.